O Concello de Outes celebra un ano máis o Entroido municipal. Este ano comezamos con dúas programacións para os máis cativos e cunha programación xa para o público en xeral e para os maiores. Comezaríamos este Entroido 2024 en Outes con un obradoiro de carautas e accesorios de Entroido destinado justamente aos nenos e nenas de entre 5 e 10 anos que se celebrará entre o 7 e o 9 de febreiro. Para este obradoiro vai ser necesario que aqueles interesados en participar ou en levaren aos seus cativos chamen á Casa da Cultura e reserven praza, pois son prazas limitadas e canto antes se faga, antes garantizamos que estean cobertas. Despois, para toda a familia e sobre todo para os máis cativos, teremos unha gran festa de Entroido cativo para celebrar justamente esta festa e justamente adotalo ao público infantil. Isto sería o sábado 10 de febreiro ás 5:30 da tarde no pabellón municipal de Outes. Aquí imos contar cunha programación ademais moi amplia e moi entretida. Será obradoiros de pintacaras, tatuaxes e globoflexia, haberá hinchables grandes, unha mini disco e incluso un fotocall. E ademais, ás 7 da tarde imos a contar co espectáculo Bailando de Animarte. Isto vai ser un día grande para as familias e para os máis cativos, pero o día grande do Entroido no noso concello, como non podía ser de outra maneira, vai ser o mércores de Cinsa, o 14 de febreiro, onde celebraremos o concurso de disfraces. Como sabedes, o concello reparte ata 2.970 euros en premios, repárteos nun concurso que se poden anotar atopando toda a información e as bases na página web outes.gal ou informándose no concello. E, justamente, unha vez remata a valoración do xurado deste concurso de disfraces, comeza o famoso desfile de Entroido que sairá dende a Praza de Galicia e terá remate na Praza do Bosque, se o tempo acompaña, evidentemente, onde ao remate poderemos facer o enterro da sardiña. Este ano, ademais, temos a sorte de contar co xusto recén creado grupo de teatro amador da Asociación Terra de Outes, que van a facer o traballo de choronas para despedir a nosa querida sardiña, que teremos que entrala o mércores de Cinsa. E, justamente, para amenizar o desfile e a chocolatada posterior a entrega de premios e o enterro da sardiña, teremos a charanga Os Galácticos que nos acompañarán e animarán un pouquiño esta tarde de Entroido no día grande do Entroido de Outes. Sen máis, dentro do Concello queremos convidar a toda a veciñanza e a todos os visitantes a que participen, se acheguen e disfruten da nosa festa do Entroido como non podía ser de outra maneira. Unha festa que ten un valor moi especial e que, dende logo, todos os anos é un disfrute para todas e todos nós. Así que, feliz Entroido e a disfrutar.